interpretando as mellores cancións das bandas sonoras das pelis de Quentin Tarantino. Así que hoxe unha noite de festa. Come on! Hoxe é San Patricio e sempre que facemos así unha cousa de catas ou unha cousa especial se trae un grupo de música, neste caso son a Mamba Negra e fan versións das películas de Tarantino e nos pensamos de que vai haber moita xente porque é unha cousa pois distinta, un sábado onde a xente se pode divertir e, bueno, o espectáculo está servido, esta xente é moi boa. A trayectoria do Liceo e o que temos que facer é pois, traer xente así, que marque un poquinho a diferencia, a línea todo de trayectoria tanto musicalmente como en atraccións, digamos, teatro, monólogos, o Liceo ten un listón cada vez vai subindo máis, faise unha programación moi boa. Eu creo que é a trayectoria dese nivel de Burning, que foi un espectáculo. Os propios Burning alucinaron cando viron este escenario, quedaron encantados, dixeron que en calquer momento contáramos con el, o mesmo cando estuvo o cantante dos Toreros Muertos, dixo o mesmo, comigo contar para o que queirades, veño cando digades, isto é maravilloso que tendes aquí. A xente queda encantada, tanto de vir aquí a actuar, como do trato, o sea, a xente responde, e do trato da instalación, de ben que se encontran aquí, a xente marcha encantada. Iso é boa señal para todo, para o Liceo e para todo o pueblo.